Real Decreto é a recuperación económica, pero non a recuperación económica das familias, dos empregados públicos, das empresas de economía productiva, non, non, a recuperación económica, dixo vostede, das entidades financeiras, efectivamente. Non, sí, o señor Puig di, claro, é para quen traballamos, efectivamente, para elas. Home, claro, é para quen traballamos. É que este señor Aymerich non se entera das cousas. Non, é que, por favor, é que vamos a ver. Aquí hai fórmulas de garantir os depósitos dos clientes, hai fórmulas de garantir o fluxo de crédito a empresas e familias, pero esas fórmulas non teñen que pasar necesariamente por salvar nin a uns directivos nin a unhas entidades financeiras que, se estamos nun sistema de mercado, señores, pois que corran o risco e que asuman os riscos de facelo parece que non demasiado ben. Pero, aparte de falar disto, e aparte de que vostede diga que estamos aquí para servir as entidades financeiras, Botín, Pego e Castellano mandan, pois eu do que lle falo é do emprego. Dígame, señora conselleira, que vai facer para evitar que se siga destruindo emprego no sector financeiro galego? Porque vostedes xa permitiron, autorizando o ERE do Banco Gallego, que se destruíra emprego. Xa permitiron que se destruíra emprego en Nova Caixa Galicia e van seguir permitindo, calando a boca, sen facer nada. E parece que diante do caso do Banco Pastor, que inicialmente dixeron en novembro o señor Ron e o señor Arias que non ia haber ningún ERE e agora xa están preparando o amparo de outro Real Decreto que permite que os expedientes de regulación de empregos podan facerse xa sen autorización administrativa, no caso do Banco Pastor parece que se van destruir máis de 1000 postos de traballo directos, a súa maior parte na Coruña. Parece que tampouco van quedar na Coruña os servizos centrais e parece que, se sumamos os postos de traballo que se van destruir en empresas auxiliares, os postos de traballo indirectos, podemos estar falando de máis de 2000 postos de traballo destruídos. Dígame, que vai facer, aparte de traballar... Moitas gracias, señora Aymerich. Réplica da conselleira de Facenda. Gracias, señora presidenta. Evidentemente, o Real Decreto Lei 2/2000